Este é o estado no que quedou o mural que a organización elaborou hai uns anos con motivo do orgullo. Segundo explicou a súa responsable comarcal, Diana Lixó, trátase dun exemplo máis das agresións ás que se enfrontan a diario as persoas LGTB. Dende Galiza Nova denunciamos o deturpamento deste mural que realizamos hai 3 anos, porque consideramos que é por unha cuestión de fascismo, de que hai institucións no noso país que precisamente non queren que exista a diversidade, que poñen trabas a que poidamos vivir libremente, en igualdade de condicións que todo o mundo. Pintarémolo as veces que faga falla con tal de rematar cas discriminacións que a día de hoxe vivimos e seguimos vivindo. Lixó aproveitou tamén para condenar a actuación de certos grupos políticos, como é o caso do Partido Popular ou Ciudadanos, que en días como o do Orgullo se envolven coa bandeira arcoíris, cando o resto do ano promoven políticas que limitan as súas liberdades. Algunhas organizacións políticas que en días tales como o do Orgullo se visten ca nosa bandeira, cando realmente o único que fan é facer políticas en contra nosa e en contra dos nosos dereitos. Simplemente é un pinkwashing, unha maneira de lavarse a cara, de lavarse as mans e de intentar gañar máis votos. Dende Galiza Nova consideran necesario promover unha educación sexual digna nos colexios, que eduque nenos libres de prexuizos moralistas, e tamén unha actuación clara contra o bullying que sofren nas escolas os mozos LGTB+.